O presidente da Deputación da Coruña aposta por dar visibilidade ao papel feminino no mar, un sector estratégico que sería inviable sen a súa contribución, así o afirmou en Rianxo, durante a clausura da xornada en Galicia, Mar e Feminino, organizada pola Asociación Mulleres do Mar de Arousa, en colaboración coa Deputación da Coruña. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, participou en Rianxo no acto de clausura da xornada en Galicia Mar e Feminino, organizada pola Asociación Mulleres do Mar de Arousa, en colaboración coa Área de Promoción Económica e Emprego da Institución Provincial Coruñesa, na que tamén participou a presidenta da entidade, Susana Silva, o alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños. O alcalde de Rianxo destacou a importancia do papel da muller no mar e tamén en outros eidos. O título Galicia o mar é feminino, en feminino casi é todo. Si a muller para, o mundo para, cando máis o mundo do mar, que donde a presenza vosa pois é absolutamente fundamental. Pola miña parte, nada, darvos as grazas por asistir a esta sesión, a esas reflexións importantes sobre o mundo do mar, quedarnos con esa idea de que no tema mariñeiro somos unha potencia. Hai unha frase de Castelao que di que si as sardiñas volverían se os políticos quixesen, pois é cuestión que non só sardiñas, sino calqueira produto que os políticos deixemos paso ao vosso traballo, que sodes quen, e ademais sabedes, o tedes absolutamente claro que sodes as primeiras en cuidar a nosa produción, os nosos medios, os nosos recursos, porque vai vos a vida precisamente nese labor. Así que, de alguma maneira, o que temos que facer é acompañarvos nesa tarefa, darvos os parabéns por asociarvos e buscar que o vosso traballo pois sexe aínda máis visible do que realmente é. Valentín González Formoso destacou a importancia clave das mulleres no sector da pesca en Galicia e apostou por dar visibilidade á contribución feminina nun sector estratégico dende o punto de vista socioeconómico, que supón máis do 2% do produto interior bruto e xera 100.000 empregos directos e indirectos na comunidade. Formoso gabou a importante labor que desenvolven entidades como Mulleres do Mar de Arousa, que contribúen co seu traballo a facer visible a importancia da muller no mundo do mar, afirmou. Darle las gracias desde un principio de la acogida que tuvimos en aquella oficina cuando llegamos, parte de la directiva de la asociación, ni siquiera llevábamos tarjetas de visita porque no teníamos, salimos de allí con tarjetas de visita. Tenemos unos dípticos nuevos estupendos que hablan sobre la Asociación de Mulleres de Mar de Arousa, también darle las gracias y hacer posible esto sin ellos no sería. Así que agradecerle y que clausure don Valentín. Pola súa banda, a presidenta de Mulleres do Mar de Arousa, Susana Silva, agradeceu o apoio da Deputación da Coruña para organizar esta xornada e animou as mulleres do mar a participar nas decisións que se toman sobre o seu medio de vida. Ademais, unha característica importante no sector que dá acollida máis que ningún outro sector ao emprego feminino e que evita un desemprego que xa de por sí a nivel nacional superou no ano 2017 o 19,6% de desemprego feminino, 4 puntos por riba do que o desemprego masculino, duplicando o que o desemprego a nivel da media europea. Por lo tanto, os sectores que son solidarios co o desemprego feminino e que acollen as mulleres e dan oportunidade laboral ás súas familias, son sectores que debemos de observar con moitísimo cuidado, con cariño e con un apoio contundente porque ten as competencias, neste caso a Xunta de Galicia e o Estado, e porque non temos competencias no sector, pero sí que podemos aportar un pequeno grado de area acompañando a ilusión das amigas da asociación, facilitando pues, encontros deste tipo, que espero que sexan absolutamente prácticos e productivos. Segundo o informe diagnóstico sobre a situación da muller no sector pesqueiro e acuícola elaborado en 2017 polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, en Galicia hai 20.573 persoas cotizando á Seguridade Social no réxime especial do mar, das cales un 25% son mulleres. O papel da muller no sector pesqueiro na Ría de Arousa, a incorporación de prácticas de pesca sustentable e a reducción dos descartes na pesca, a importancia do cultivo do mexillón en Galicia e os aspectos medioambientais da ría foron algúns dos principais temas que se abordaron no foro, que contou con destacadas especialistas como Manuela Buján, doutora en bioloxía e membro do equipo de I+D+I de Porto Muiños, Ángeles Cid, catedrática en microbioloxía da Universidade da Coruña, ou Nadia Moaña, responsable de proxectos da Confederación Española de Pesca.